5.000 euros en premios, esta será a cantidade que pon en xogo a Asociación de Empresarios de Ribeira na súa campaña ao Nadal. Con ela búscase incentivar a compra no comercio local nestas datas de agasallos. A época previa ao Nadal é un dos momentos do ano nos que máis compras se rexistran nos establecementos. Para seguir incentivando o consumo no comercio local, a Asociación de Empresarios de Ribeira impulsa a súa campaña ao Nadal, na que se sortearán 5.000 euros en vales de compra. Outro ano máis estamos implicados tanto a nivel comercial como de restauración para que, digamos, a ciudadanía de Ribeira e concellos limítrofes pois sigan apostando por esta campaña, unha campaña que ano tras ano está sendo unha campaña moi favorecedora para o sector comercial, no cual, bueno, a día de hoxe temos a casi 100 anotados para a participación. Entonces, bueno, pois desde a asociación estamos encantados e agradecemos tanto ao Concello, á Xunta de Galicia, a implicación que teñen con nós para poder desarrollar esta campaña. Agarda que nesta ocasión se siga a estela do pasado ano no que houbo un gran nivel de vendas. Superamos as 125.000 tickets, no que, bueno, este ano, pois, a ver se podemos lograr igual os mismos. Desde a asociación, pois, tamén vamos a poñer a disposición de todos os participantes desta campaña 5.000 tickets de parking, no cual pois, queremos que con ese sentido que o que volvemos sempre, apostamos polo parking de Ribeira, tanto polo Centenario como da Plaza de España, esos tickets que son de media hora, pois no que veña a realizar as compras a Ribeira, saben que van a ter eses tickets para poder bonificar no parking. Para participar neste sorteo dos 5.000 euros en vales de compra é moi sinxelo, gastar un mínimo de 10 euros no centenar de locais, comerciais e hostaleiros adheridos á campaña entre o 2 de decembro e o 6 de xaneiro. Todos os que queiran comprar no comercio local ou na hostelería ou restauración que participen nesta campaña, pois vanlle a obsequiar cada 10 euros pois unha rifa. Entonces, bueno, se un volumen como tiñanos previsto, que esperemos superar como ano pasado un volumen de casi 100.000 rifas, pois estamos mirando un volumen de casi 1 millón de euros. Eu penso que é unha apuesta este tipo de campaña que ademais a todos os socios é unha das que máis lle gusta, por eso seguimos apostando por ela. Gustaríanos poder incrementar un poquinho tamén máis o presupuesto para este tipo de campañas, pero, bueno, vamos pasiño a pasiño e a ver se po ano pois podemos incentivar e poñer unha cuantía máis grande. Unha vez máis, o Concello de Ribeira colabora coa Asociación de Empresarios para incentivar que a xente do municipio e dos arredores merque no comercio local. O Concello de Ribeira lle transfire 5.000 euros á Asociación de Empresarios para que poida realizar esa campaña de promoción do comercio no mes de Nadal, un mes onde a xente fai grandes compras para todos os agasallos desta tempada, tamén o consumo na hostelería e na restauración da localidade tamén é un factor importante de dinamización económica. Dende o Concello sempre imos estar a carón do noso tecido comercial da localidade, incidir en que se compre na localidade e axudar aos propios veciños e veciñas de Ribeira. Estamos levando para a casa produtos de moita calidade, porque Ribeira ten un bo comercio, ademais de moito e de calidade. E recordou que a xente que chegue nos seus coches pode estacionalos no parking do Centenario ou nos aparcadoiros disosorios das Avesadas.